Din que é unha medida de presión na defensa da calidade do servizo asistencial no Hospital do Salnés. Esta mañá Ciga presentoulle un escrito á xerencia do hospital anunciando que a partir do 1 de xuño os traballadores de ambulancia de transporte non urxente non van meter dentro do centro a ningún doente. Chegaremos á porta, chamaremos ao celador, se hai celadores, chamaremos á enfermera, chamaremos ao médico, chamaremos a quen sea. Pero da porta para dentro non vamos a levar a ninguén. Porque primeiro, somos responsables do que vai na ambulancia. Das persoas que nos merecen respeto. Non por aforrar 4 euros. Non é un problema noso eso. Non se pode prestar un servicio deficiente. E está empeorando. Por lo tanto, esta é unha bomba que vai ocasionar un conflito se non queren resolver. Din que o fan por responsabilidade tamén como medida de presión. Denuncian que o Sergas non quere dotar o hospital de celadores que desenvolvan estas tarefas. É indignante que algún miserable, por aforrar de 4 euros a Consellería, non dote de personal cando o Hospital do Salnés é necesario dotalo de celadores, así como de outros profesionales. Por lo tanto, isto que rebente dunha vez. Xa está ben. Non se pode desatender aos pacientes. Outro dos cabalos de batalla para a CIG é a tan demandada ambulancia medicalizada para o Hospital do Salnés, unha bella reivindicación que segue sen converterse en realidade. Segundo aseguran, este non é un problema de cartos, senón unha cuestión de actitude política. O que nós queremos trasladar que o problema de poñer a medicalizada no Salnés non é un problema económico, porque saben que non lle vai a costar máis cartos do que xa están gastando. É un problema, pois, de actitud política, de que non queren, de que non sabemos se é que teñen medo a abrir o grifo que despois en outras comarcas empecen a pedir o mismo, non sabemos o porqué. Nos único que sabemos é que é necesaria, é moi necesaria, os datos están aí. E segundo engaden, esta demanda non só atinxe a sindicatos ou formacións políticas, senón que é tamén unha reivindicación que conta co respaldo de colectivos médicos.